As verdadeiras paixóns son as que nos acompañan ata o final dos nosos días. Disto tomou boa nota a funeraria San Marcos, coa nova incorporación á súa flota de vehículos, un coche fúnebre pintado de granate, para que os verdadeiros seareiros do Pontevedra Club de Fútbol poidan levar o seu amor polas cores ata o final. Trátase dun sitio, un lugar ubicado en Pontevedra que pasaron un color granate que identifica tamén a cidade, non? Desde logo quixemos dar este símbolo, eso, estas raíces desta empresa funeraria que é de aquí de Pontevedra, darlle un servicio máis aos veciños dun color que identifique o a cidade. A funeraria San Marcos é un dos patrocinadores do clube pontevedrés que interpreta esta iniciativa da empresa como unha mostra de afecto cara a entidade. Fixeron o granate precisamente por afinidade ao clube, entón, pois, creemos que é unha mostra de afecto que valoramos moitísimo e tamén confiamos en que moita xente recoñeza o coche, pense no Pontevedra nunha boa maneira cando o vexa, e tamén é a proba que, como sabedes, o slogan desta temporada é todo al granate, pois é realmente todo, todo, todo al granate. Dende a empresa de servizos funerarios sinalan que o apoio ao Pontevedra Club de Fútbol é só un exemplo do respaldo que ofrecen a outras entidades que traballan na cidade. A empresa San Marcos está apoiando diferentes clubs da cidade, e tamén estamos apoiando unha campaña que ahora mesmo está nas redes sociais, que é apoio a asociacións de como a Síndrome de Down, que se están vendendo unhas camisetas que toda esa recaudación vai pa dita asociación. Queremos recalcar que a finalidade é a invocación desta empresa que é de Pontevedra e pos pontevedreses. E que xa recolleu o propio lema da presentación deste novo coche: hai cores que sempre se levan no corazón.